E logo pondimos. Imos porque hoxe temos un convidado especial, que nos fai moita ilusión saudar. Emilio, meu rei. Benvido, que nunca ves aquí a acompañarnos. Eu, mira, como sei que estamos na casa, hoxe me vou descalzar. Eu vou me sentar aquí, veña. Non te descalzas ti? Se me descalzo eu... Dile a os compañeros que me corten aquí que me está toleando a cabeza este chintófano. Veña, imos a sentarnos no sofá. Veña, os dous descalzos. Porque é unha historia moi emotiva e moi de sofá tamén, de repousar. A ver... É que claro, eu sei que ti fuches un día a facer unha reportaxe a casa de Paquita en Vigo, Emilio, e ti chegaches ali co compañeiro cámara, con Martín, non? Aí estamos vendo a Paquita, rapaces. Aí temos a Paquita tocando o saxo, unha muller vital, vamos. Para que vexamos como está despois do que lle pasou, que agora contamos, porque este vídeo que tendes agora aí, que vedes en primeiro término, e que oídes tamén nas casas, foi hoxe. O sea, o que lle pasaría a esta muller para hoxe encontrar prácticamente unha muller a orquestra de 82 anos e medio, como nos di ela, pero que claro, a realidade era o 2 de xaneiro, eran as 12 do mediodía, nos remitimos con pouco tempo, aquel día chegamos con moita antelación, subimos, dispoñémonos a empezar a gravar. Xa o destino quería que forades con tempo, Emilio. Eu creo que tamén é por algo, porque non é habitual, realmente sabedes que chegamos, normalmente, 10 minutos tarde, 15 minutos tarde. Levábamos 2 minutos na casa, estábamos Martín máis eu no salón e oímos. E hades gravar con ela unha reportaxe de bonecas de Nadal, 2 de Bonecas de Nadal, efectivamente, dentro dese universo de Belén que facemos no Nadal, na súa casa tranquilamente, e estando, como estamos aquí, máis nesta disposición, o sofá, o Belén tiño aí, a cociña ali, e oímos Martín máis eu. Bum! Pero sequísimo e un golpe, ademais, moi forte. Xa reaccionamos, xa vemos, Paquita estaba boca abaixo, inconsciente. Carai. Meu Deus. Mirámonos rapidamente, teléfono, chamamos a emerxencias e, bueno, a partir de aí sucedeuse un capítulo que deixounos impactados. Non era a nosa casa, non sabíamos quen era esa muller, acabábamos de coñecer, non sabíamos os antecedentes médicos ni nada. Chamamos, veñen os médicos, Paquita non quería ir ao centro médico, diríxese, suspendese a grabación, por suposto. Paquita, en algún momento, en pleno, mentres non viña a ambulancia, Paquita decía, bueno, cando nos poñemos? Porque logo recuperou algo. Eso xa nos dá a dimensión un pouco de Paquita. Teño que dicir que aí Emilio e Martín, obviamente, o primeiro é que dixestes, nin reportaxe, nin gaitas. Paquita, acabaste de directamente ir tochán diante dos nosos fuciños, temos que chamar ao 112, temos que ir contigo ao médico, temos que estar atentos e, antes de nada, a saúde, obviamente. Efectivamente, esa foi a prioridade, nós non dubidamos en ningún momento. Certo é que, claro, cando, por moito que teñas visto, e nós facemos reportaxes tamén, cando che pasa, é certo que esa marxe de reacción pode ser vital, pero literalmente o de vital. E que lle pasou? Bueno, en teoría, ás poucas horas o diagnóstico, quedo en contacto con unha das fillas, queda ingresada na UCI en Povisa, onde bota finalmente 15 días. Directamente a UCI? Directamente a UCI. Centro de Saúde, acto seguido xa foi, era o seu primeiro destino, pero non, xa foi directamente a Povisa. E a filla dime pola tarde, a Paquita deronlle 2 infartos. Meu Deus, 2 infartos, un no momento arriba e outro cando xa vos dirixides cara a ambulancia porque volveu caer no portal do seu edificio. Pois digo unha cousa, Emilio, por desgraza sei de infartos, menos mal que xa estaba a ambulancia ali, porque un segundo infarto, o tempo é ouro. Emilio, estás contando unha historia máis que bonita, falamos de pouco tempo, pouco máis de 2 minutiños, marchamos a publicidade e a volta vemos enteiro o que lle pasou a Paquita con Emilio e Martín e, sobre todo, como nos interesa, como está hoxe. Non marchedes. Son os pasos que damos derradeiro xa cara a un encontro moi especial que imos vivir esta mañá. E 2 meses viñamos facer unha reportaxe a esta zona do centro de Vigo, pero a persoa que nos atendía sufría unha indisposición que requería de ambulancia. Hoxe pasounos unha cousa no traballo. Cando levábamos 2 minutos na casa, a persoa que lle íamos facer a reportaxe caeu o chan. E cando xa chego a miña casa, escribo e preguntolle a ese familiar e digolle, que tal? E digo, pois tivo 2 infartos. Se non chegades a estar ali, probablemente o final seu sería outro. Pero que ben te vemos, cariño. Ai, Paquita, que susto. Que susto. Gracias. Muchas gracias. Estábamos los 3 así sentados. Yo me levanté, noté el brazo tuyo, que me cogiste y no me dejaste caer. E dicíame a médico,
habería que ir ao centro médico, pero a señora non quere ir. Xusto sair desde o ascensor, volves caer outra vez. E aí é cando os médicos se deciden. Paqui xa non decide, vamos directos a Povisa. Me llevaron un calendario mis hijos y de los días los tengo todos tachaditos. Os sucesivos ao 2. Sí, Como que foron días Sí. que para ti nada. Estaba de viaje. logo termina sabéndose que non foran infartos, pero sí que era unha miocardiopatía, un tipo de miocardiopatía, tamén era do corazón, que está relacionado co estrés. Eran las 2 de la mañana, me levantaba y me ponía a limpiar. Comer nada. Ahora estoy cogiendo peso, ahora. Mira, ¿no ves qué braciños tengo? En la vida de cada uno es la vida de cada uno. Y hay que vivirlo a tope. Ya estoy deseando ir a bailar. Ahora tengo un novio. ¿Viste? A pesar que es feo el mozo. Bueno, ¿qué le vas a decir? Que tal, Paquita? Agardo que estés recuperado ao 100% despois dese último susto que nos deche nesa última grabación. E nada, non quería perder a oportunidade, xa que hoxe non puiden estar aí con vos, de enviarche un aperte e un bico. Aguriño. Todas estas figuras que ven, as figuras, están feitas por Paquita. E esa era, querida amiga, o motivo que nos traía aquel 2 de xaneiro aquí. Por que non pensamos en incluirse cadra, sería bonito, un operador de cámara, Claro, ou mira, vale. un xornalista? Sí, te lo prometo. Ti como estás, como de final? Bueno, yo bien, porque tengo fuerza de voluntad. La vida no me importaba nada. Cuando vaya por la calle me encuentro uno todo chulo con sombrero. Le digo, ven y ven y ven. A ver. Chiquillo, vente conmigo. No quiero para pegarte mi vida. Ya sabes para lo que digo.